Pandemonio. Pandemonio. Moi han caído, Cando abres Pandemonio, abres e aparece así a foto do artista. Despois de llamarle Fuller... É a primeira reedición que existe. E, ademais, fixámoslo no mismo papel que se fixo hai 70 anos. Por iso ten este aspecto, así foi editado. É un fastidio. Señor alcalde, sabe que é o Pandemonio? É a capital do inferno. Xa. Eu sei de onde é o pan de moldes. Non, pero a capital do inferno que non sabes algo, Bos días a todos, boas tardes ou noites a todos e todas. Abrimos este pleno extraordinario urgente que, como todos os que teñen este carácter, pois teñen que empezar por ratificar a urxencia da sesión. De non ser así, xa non tería sentido continuar con isto. Por tanto, pasamos a ratificar ou non a urxencia desta sesión. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade e, polo tanto, se pode entrar no siguiente punto, que é a aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 24 de novembro de 2016. Se alguén ten que decir, engadir, suxerir algo, se non hai nada, pois dámoslo aprobado por asentimento dos presentes. O tercer punto é a aprobación inicial do inventario de bens municipales. En primer lugar, hai unha solicitud do grupo de Cidadáns que non há lugar a que se poda debatir, posto que o pleno é extraordinario. E, polo tanto, no pleno extraordinario non pode haber moción de urxencia ni ningún tipo de moción que altere precisamente ese carácter. Ademais, os artículos ao que fai referencia, que son os do Real Decreto 2568, fan precisamente referencia aos plenos ordinarios. Por lo tanto, non hai posibilidade, cumplindo a lei, de que se pudera tratar. De todas formas, eu informo o resto dos grupos, porque non sei se lle fixeron as copias, eu dixen que lle fixera, que solicitada a retirada do punto é unha comisión de investigación para analizar o patrimonio do Ayuntamiento. Vamos a ver. O Concello de Ribeira ten unha eiva importante desde fai moitísimos anos, que é que o Pleno non aprobou o inventario, digamos, acto como tal, desde fai moitísimos anos. Vaise actualizando ano a ano e se dá conta desa actualización cada vez que hai un cambio de goberno ou anualmente hai que ir actualizándolo. Pero como tal de documento técnico, ningún deles foi aprobado polo Pleno. Que se fixo en este caso? Pois saleu a concurso, que é a redacción do inventario de bienes municipales, para o cual se contratou unha empresa que estuvo traballando pois durante cerca dun ano, no cual mirou todos os que eran os bienes municipales, tanto por estar nos inventarios anteriores como por toda a documentación que obra no Concello, e en función deso, pois presenta ese traballo que é o inventario que, salvo as actualizacións das que se dan conta aquí, que son todas aquelas que desde que se fixo este estudio incorporamos ao inventario, é dicir, as fincas de todas do río Arlés, por decir un exemplo, ou todo aquelo que fomos comprando ao Concello, eso tamén, por decreto da alcaldía, se foi incorporando e está dentro de ese, digamos, de ese conxunto total de bienes que hoxe se aprobarían inicialmente. Tanto é así que non só hai o documento que se pode consultar, é un documento, lóxicamente, de centos e centos de páxinas, sino que teñen o informe dos dous técnicos municipales que, neste caso, son necesarios. O técnico que era o encargado
do inventario e do secretario municipal e que teñen vostedes na súa documentación. Cal é a importancia de ter en estes momentos un inventario? Bueno, esta mesma corporación pois é testemunha de os expedientes de recuperación do oficio que tuvemos que facer. E máis, neste pleno, hai outro expediente de recuperación do oficio de unha parcela de titularidade municipal, pois que parece ser que se intenta sacar como outros asuntos que viñeron a este pleno de posible pérdida de patrimonio municipal por personas que se interesaban facer con eses bienes municipales. Tanto é así que un deles, xa lle podo decir, que eran os campos de Samil en estes momentos xa está presentada por aquela empresa de Burgos inmobiliaria que ten inscritos no registro eses bienes, está presentada no xulgado pois unha demanda contra este Concello. Evidentemente non é o mismo a forza que pode ter o Concello de ter un inventario aprobado donde, neste caso, tamén ese bien concreto está incluído, que non telo. E durante pois os próximos meses de non facelo así, e entro na emenda do señor Vilas que lle estaba explicando, é dicir, o inventario sería necesario que tuviéramos exposición pública. A lei non contempla a exposición pública. Sin embargo, como é un documento do que carecíamos, é un documento técnico, se prevé aprobado inicialmente, que non ten, o sea, non entra en vigor inicialmente, sino que ten un período de exposición pública e se aprobará unha vez que haya as alegacións pertinentes, pois nos sucesivos plenos. Pero, se agora non o aprobamos e deixámoslo durante 6 meses, durante 6 meses non poderíamos incorporar ningún novo bien, porque non hai inventario. Entonces, no, perdón, espera, deixe ver, se non temos inventario, ou se usted ten inventario, o inventario é un documento vivo que se vai actualizando día a día. Se usted non ten inventario, e quedará no mesmo suspense legal ou vacío legal que o resto dos bienes do Concello. É dicir, todo lo que tenemos. Bueno, pois se usted quer seguir en isto, pois entón non temos inventario, é que nos vayan levando todo pouco a pouco. No, yo creo que se hagan as cousas bien. Pois é que se están facendo ben porque estamos... Señor, mire, non me interrumpa, señor Chouza, para empezar. Estudiose ben usted o que ten que estudiar. Estamos traendo unha garantía legal que non tiñamos por que traer, que é unha exposición pública. Terían ustedes que estudiar absolutamente todos os bienes sin axuda de ningún veciño e vir aquí e pronunciarse. É dicir, non hai exposición pública. O traeríamos, punto. Traemos unha exposición pública precisamente para garantía do propio Concello de que se quedou algo atrás entre vostedes, entre os veciños, entre todo o mundo, podan alegar e o podamos incorporar. Pero se ese documento non aprobamos dentro dun mes ou dentro de 2, por moito que outro veciño diga algo dentro de 4 meses, seguiremos sin ter o inventario aprobado. Por lo tanto, se isto se aproba dentro dun mes e ven calquer veciño a dir, oiga, Concello, que estamos vendo que na graña hai algo que falta, se podería automáticamente incorporar. Por lo tanto, retrasalo, non vexo aí cal é a ventaxa que ten para este Concello. Se alguén agora no seu turno me explica, pois igual, tanto menos convence a este alcalde ao seu grupo, pero non vexo unha sola ventaxa en que non quede inicialmente aprobado, se estudie e o documento definitivo é o que se vai a aprobar no mes de febreiro, no mes de xaneiro, unha vez que estudiemos, pois, as alegacións, se é que as hai, do resto da xente, dos grupos, etc. Pero creo que debe quedar meridianamente claro que en estos momentos a mellor base legal que ten o Concello para defender todos e cada un dos bens municipales é que este inventario aprobado no pleno, e que non cando sabe un certificado do Concello, decir que o inventario data do ano 1968. Entonces, queda aprobado e, posteriormente, todos os erros podense subsanar, porque é un documento vivo. Facelo ao contrario significa que a defensa que ten o Concello a día de hoxe, que é endeble, vai a seguir tendo como mínimo durante 7 meses. E non lle vexo ninguna ventaxa. Por iso digo, ahora os grupos que expoñan a súa posición, e se algún ve ventaxa, pois que nos intente convencer ao resto. Teñen a palabra os grupos que deseen intervir. Señora... Gracias, señora. Señora García, por se ten vostede a palabra. Moitas gracias, non chuviñe.
Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Como é o principio de pleno, desear que mañán estemos todos contentos e embrocharnos pola rúa, porque a ver si toca. Ben, IPDR vai aprobar inicialmente o inventario de bens municipais. Por que vai a facer isto? Pois por unha razón moi simple, porque co tempo que levamos aquí de concelleiros era imposible fiscalizar de alguna forma, excepto os que estaban levados a escritura pública, cales eran os bens e cales non eran. Sabemos o problema con cantidad de camiños públicos que os veciños decían que eran públicos, logo viña un que presentaba papeles que dicía que non eran, e por culpa dun inventario legalizado elevados a escritura pública, pois nos encontramos con situacións moitas veces que era un agravio incluso para particulares ou para colectivos. Este vivímoslo fai pouco, que pasa que se solucionou con un terreno que pensamos que era do Concello, logo veo un particular dicindo que non era del, ao final pudose demostrar que era do Concello. O documento legal é un inventario, un inventario que ademais este legalizado elevado público. Teño que dicir aquí que eu todavía non vi todo o inventario porque sería imposible de cara ao pleno ver todo. Dicir que en este tempo que está a exposición, tanto eu como o meu compañeiro miraremos que este recollido todo, buscaremos que as cesións feitas por licencias tamén estén recollidas en este inventario, porque nos parece que é unha cousa necesaria, e pedirle ao señor alcalde que xa que se vai a facer unha exposición, que a mí, ainda que non recolle a lei, me parece que é imprescindible por higiene democrática para que os veciños se podan defender en este momento e non a posteriori, pois que se lle dé información suficiente aos cidadáns para ver esta exposición e que podan ver que as cousas estén e que non se daña tampouco o seu dereito privado, como fixemos naquela época cas normas, que non quede ni unha sola persona ou ni unha sola parroquia que diga que non se enterou de que había esta exposición pública e que aquel terreno era del, que non era del, e bien, esta aprobación inicial non quere decir que IPDR, cando veña definitiva aprobe, vai a aprobar se está recollido todas as cousas que as ten que recoller o Concello pensando nas persoas. E se non recollen, nin está ben feito, quedan flecos que non deben de quedar porque pode cambiar moito a situación do patrimonio público, pois votará en contra, nada máis. Gracias, solo unha aclaración máis. Vamos a ver, non está colgado na web porque o disco que se vai colgar estaba dañado e pedimos, pero vai estar colgado na web, porque hai o documento visible que é no que a xente se ve. O da web era, digamos, xa para estelo colgado para os ciudadanos, se colgará mañán ou pasado, pero o documento que hai é o traballo de campo, o traballo real, que é o texto o que os funcionarios miran, non? Pero digo, como falaba de transparencia, que tamén se lle vai a dar a posibilidad que non teñan que ir ao Concello, que podan ir a través da web, cousa que neste momento non ocorre. Muchas gracias, señor alcalde. Antes de nada, felicitar las fiestas a todos los aquí presentes y que tengan un buen año 2016. Una vez dicho esto, perdón, 2017, ya me he quedado en el fatídico. Vamos a ver, una vez dicho eso, yo entendía que se podían presentar las mociones de urgencia. Reconozco de que si no puede ser así, pues no puede ser así, pero sí que me gustaría que por lo menos se podría incluir como enmienda. Una enmienda al tercer punto y que se vote. Y también le agradecería muchísimo al señor alcalde que me dejaría leerlo, porque creo que es interesante para todos los aquí presentes. Vale, muchas gracias. Moción del Grupo Municipal. El Grupo Municipal Ciudadanos, a la vista del orden del día del Pleno Extraordinario y urgente del día 21 de diciembre de 2016, en el que su tercer punto se propone el acuerdo de la aprobación inicial del inventario de bienes inmuebles y a la vista de la documentación que se nos ha facilitado. Por cierto, aquí haría un inciso porque se nos ha facilitado, no, se nos ha dicho dónde tenemos que verla. Yo entiendo que he visto el contrato que se hizo, yo he visto el contrato que se hizo con la empresa habla de soportes telemáticos y los soportes telemáticos no se nos han facilitado. Acaba de decir que ha sido un problema informático, pues es un problema informático, de acuerdo, pero yo entiendo que los concejales deberíamos de tener, los grupos municipales, un soporte para poder analizar realmente lo que hay en ese inventario. Y, sobre todo, ver si está bien hecho o no. Porque al hilo de esto también podría decir de que en la ley 1372 del 86, donde se dice cómo hay que hacer el inventario, pone clarísimamente
de que tiene que aparecer los registros, tiene que aparecer una serie de condiciones, cosa que yo, en la actualidad, lo que he visto, salvo que en el disquete se aparezcan, no aparece en ningún lado. Es más, hay propiedades, como puede ser el ayuntamiento, que no pone ni el registro. Yo no entiendo eso. Sinceramente, perdón. En la nota registro, o sea, en el cajetín donde tiene que aparecer el registro, no aparece el registro. La referencia catastral. La referencia catastral, no, el registro. O sea, Si que no, está registrado. Si Si está registrado en el registro. Si non está, non figura. Claro, o sea, ni el ayuntamiento está registrado. É o único que non se quer levar ninguén, non se preocupe. Igual si me lo deja buen precio el ayuntamiento, igual me lo llevo yo. Es que todo depende del precio. Bueno, pero que como caso anecdótico, y hay muchísimas cosas más que aparecen sin registros, sin registros, sin registros, sin registros. Yo entiendo que es cierto de que es la hora de la verdad de que hay que hacer un inventario, pero hay que hacerlas con todas las de la ley. Es decir, nos hemos tirado exactamente desde el año 76 o antes sin hacer un inventario y ahora de repente lo vamos a hacer tarde, mal y arrastro. En 76 no había elecciones democráticas. 78, bueno, pues que ya no había, porque en el 78 seguramente no se Fueron las primeras, ¿no? ¿Había inventario en el 78? 79. ¿Había inventario en el 78? No, ¿verdad que no había en el Eu 78? digo que desde o ano 87 non hai ningún. Perfecto, está claro. Bien, bien. Bueno, dichas esas puntualizaciones, continúo con el escrito. Muy llamativo que en un asunto tan importante como este no haya sido tratado con la seriedad que se merece por parte de los anteriores gobiernos y grupos de la oposición en las pasadas legislaturas. Pero también entendemos que esto no ha sido posible dadas las mayorías absolutas que han mantenido a los gobiernos anteriores del Partido Popular. El Grupo Municipal Ciudadanos, como ya ha demostrado reiteradamente, presentando mociones a favor de la transparencia, está y seguirá estando a favor de la misma. Llegue al ayuntamiento y que de esta manera los vecinos de Ribeira estén al corriente de las decisiones que se adopten. Ellos son los que nos han elegido y a ellos son los que tenemos que rendir cuentas, todos y cada uno de los miembros de la corporación. Por anteriormente expuesto, solicitaba se retire el punto número 3 y se cree una comisión de investigación para analizar en serio y con calma el patrimonio del ayuntamiento, su posterior inclusión en el inventario de bienes y la misma esté compuesta por representantes de todos los grupos municipales de corporación. Insisto, en nuestro grupo municipal no quiere que no haya inventario. Lo que quiere es que de una vez por todas las cosas se hagan bien. Y si vamos a poner a exposición pública una serie de cosas con datos erróneos o sin datos, entiendo que no estamos cumpliendo la normativa. Es mi manera de entender. Por supuesto, si estas mociones no se llevan a cabo, obviamente, pues nuestro Ciudadanos votará en contra de esto e intentará pues, que esto se haga como es debido. Gracias. Dúas aclaracións. O que pon o inventario e non registrado significa que non está registrado. A diferencia do Concello con un particular é que non ten que ir á notaría. Ca certificación do secretario sobre o inventario é título suficiente para acceder ao rexistro da propiedade. Pero o secretario terá que facelo unha vez que o aprobemos. Entendo eu. Se non aprobamos... Si me disculpa un momento, yo he entrado en un montón de páginas web donde aparecen los inventarios de bienes inmuebles. De outros concellos. De otros concellos. Que os teñen aprobados, señor Sousa. Ya, pero es que en el 95% de ellos aparecen los datos registrados. Porque están registrados. Bien, pero todos... Se non están registrados non lle pode aparecer. Si quere, poño ya ali a bolígrafo, un numeriño, é que non corresponde. Pero ¿por qué entonces no hacemos al revés? ¿Por qué no ponemos las cosas bien? Es decir, porque non está aprobado o inventario. Unha vez que este aprobado ese inventario, o señor secretario emite certificación e se manda ao registro da propiedade. Por certo, que o registro da propiedade non é gratis, Para estos casos, creo que sí. Pero creo que non. La normativa ley... Pero te quero decir, para que o certifiquen, ten que ter aprobado o inventario. Mientras tanto... Señor alcalde, que non se pode registrar unha propiedade que todavía non sabemos si é municipal. Claro. En fin, o resto dos grupos que deseen intervir, señor Vilas. Moitas gracias, boas noites, felices festas tamén a todos e feliz ano novo tamén 2017, que venha cargado de boa aventura. Bueno, por un lado, felicitar a corporación da anterior legislatura por haber procedido a formalizar o contrato de adjudicación do inventario de bens e dereitos do Concello de Ribeira.
Lamentar a falta de existencia dun inventario de bens anterior a este, debidamente formado e actualizado, cando era e é unha obriga que está establecida de maneira imperativa na legislación sobre o réxime local desde o ano 2003, que debe actualizarse anualmente e comprobado en cada cambio de legislatura. Consideramos oportuno realizar un estudio máis profundo de traballo do que fixo a empresa e da documentación que se nos aporta nos 4 tomos e na planimetría anexa. O inventario debe reflexar a realidade patrimonial do concello, a situación xurídica na que se encontran os bens, a identificación física, as limitacións que lles afecta, o destino e uso e o servicio público. Visto que na documentación do expediente non se aporta ningún modelo oficial para presentar suxerencias e reclamacións, cousa que consideramos imprescindible para proceder á información pública, e tamén solicitamos que se poña na página web para que os que non están residentes sean propietarios de terrenos que o podan ver tamén aquí a través da web. Visto que se aprecian erros evidentes, o sea, mañán estuve botando vistazo, hai camiños públicos que non están reflexados no inventario. Tamén hai algún ben que considero que é de algún ente particular e que está metido dentro do inventario, entonces non sei aí como se pode proceder en caso de que o plazo non sea o adecuado. Vista a pouca divulgación tamén que temos entre os veciños, suxerimos que se faga algún bando que se poña na prensa ou que se publique na página web. Nos consideramos que debe de ser un plazo de 3 meses, porque aínda que o aprobemos inicialmente, xa estaría aprobado inicialmente. Non? Bueno, pero o Concello de Arteixo en este momento está con 3 meses de exposición. Sin embargo, se vai ampliar a 6 meses máis. Ten o Concello de Arteixo aprobado o inventario? O sea, usted aparte que xa polo menos xa encontramos 4 tomos, pero xa me dixo que no Concello non hai un inventario aprobado. Por lo tanto, se queremos seguir 6 meses sin un inventario aprobado, o escudo que ten o Concello para defenderse dun veciño que nos quera arrebatar algo, e non sería a primeira vez do Concello, non o temos. Por lo tanto, se nós aprobamos eso, temos un escudo para defendernos. E todos os erros que podan ter, este é un documento vivo que se pode ir incorporando pleno a pleno. De feito, é o que vimos facendo cas leiras que compramos do río Arlés, cada vez, pois, esta semana compramos unha leira máis para o Parque de San Roque, iso vai se incorporando. É dicir, é un documento vivo, pero un documento vivo sobre algo aprobado que nos permite defendernos pois no campo, por exemplo, no campo de Samín. É moito máis fuerte a defensa do Concello, veremos se ganamos ou non ganamos, tendo aprobado un acordo plenario que non tendo. A ver se, non sei se me explico, señor Vila. E o Concello de Arteixo terá o seu inventario aprobado e o que está facendo un novo inventario, pero sobre a base de un que aprobou o seu pleno, supoño que antes dos últimos 20 anos. Por lo tanto, non lle influe a exposición pública, pode ter moitísimo máis tempo. Entende? Aquí, por decirlo de outra forma, a exposición pública é eterna. É eterna. Aquí, calquer veciño que vexa un erro de unha finca que non sei que non sei cantos, pode vir a este pleno, estudiámolo, incorporámolo ou non ao inventario. Pero, sobre a base xa de ter algo, se non temos nada, pois o que está indefenso é o Concello. Os erros os considero que son enormes. Habrá moito. A parte deso, considero que debería de haber unha valoración económica por cada ben, que tampouco está reflexado no estudio que temos entre mans. Bueno, moitas gracias. Gracias por o resto dos grupos, señor Vázquez Coros. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, a verdad que isto é un pouco, como se di normalmente, un embolado, pero cada un somos fillos do noso tempo. E a nos tocounos isto, e despois de escoitar aquí o que é un inventario, como debe estar un inventario, pois parece realmente incrível que no siglo XXI este Concello non teña un inventario. Tocounos a nós, podelle tocar a outros, nós cumpramos con a nosa responsabilidade, que é facelo.
Eu entendo, señor alcalde, que o que imos a facer hoxe, aprobarlo inicialmente, é o principio de todo. Efectivamente. Será o principio de regularizar as cousas, de poñer todo en orden, e que senón non o podemos facer. Non? Estou errado ou... É así, non? Vale, pois entón, creo que non nos queda outro remedio, se responsablemente actuamos, que é aprobalo inicialmente. Quero dicir que usted acaba de explicar que cando este aprobado, como é un documento vivo, calquera persoa que teña algunha dúda, queira consultar, pode facer sin problema, o sea que realmente a exposición é ao longo de todo o tempo. E despois unha garantía para moitas cousas municipales, é dicir, o señor arquitecto moitas veces vai ou ten que ir ao olfato en el antigo catastro, pone, non pones, público, non é público, tiene unha garantía, e cando veñan a pedir unha licencia, di, oiga, estou amparado que isto me diga é público ou non é público, é dicir, temos que partir de un documento, porque xa saben que o Concello tuvo xa algunha responsabilidade patrimonial en algún caso que se considerou que era público, despois se demostrou que non era público e acabou pagando o Concello por haber dado unha licencia. Esas son as cousas que poden ocurrir se un non ten un inventario. Sí, por favor, perdón pola interrupción. Vale, señor Choce, queria dicir que nós imos a votar en contra da súa emenda, porque se votamos a favor e se crea unha comisión de investigación acá, podemos votar hasta non sei canto tempo, outra vez co encerello do inventario. Claro, creemos que a urxencia é realmente aprobalo. Creo que precisamente por eso está un pleno extraordinario de urxencia. Entón, o meu grupo vai votar a favor. Muchas gracias, señora Couso. Gracias, señor alcalde. Eu creo que debemos congratularnos por traer este documento completo e a aprobación inicial, ben como se decía aquí, para someter despois a unha exposición pública durante 30 días. Eu creo que despois das veces que se debatiu neste pleno municipal a necesidade de contar con ese inventario actualizado, pois eu creo que debería ser un motivo máis que suficiente para que todos os grupos estuveran convencidos e aprobando este punto que temos na orden do día de hoxe. Señor Vilas, vostede fala de que encontra erros enormes. Pois mire, está xa vostede no momento que detecta un erro de poñelo en coñecemento da administración para poder subsanalo, pero é que de verdad, non deixa de ser chamativa o seu posicionamento, señor Vilas, cando en plenos celebrados nesta corporación anteriormente, tendo documentos claros de escrituras sobre parcelas que habían sido cedidas ao Concello, vostede defendía unhas situacións tan irreais como de darlle o título desas propiedades a uns particulares. Eu vou a lembrarlle, señor Vilas, que non entre vostede en conflito de intereses ca súa actividade profesional e que aquí estamos para defender os intereses xerais. Que aqueles erros que vostede detecte, que os poña en coñecemento en este ayuntamiento, que facilite a documentación á Secretaría Municipal e o que estaremos en la línea de incorporar todo aquilo que sea posible, ca documentación que teñamos ao noso dispor, incorporalo ao patrimonio de bens municipais cando se demostre que realmente é do Concello. Mais nada, moitas gracias. Gracias, pois entonces, se lle parece... Sí, perdón. Por alusións. Bueno, eu quero comentar que as palabras ou o comentario que fixo a señora Couso son falsos. Totalmente. Non ando ben defendendo nin con escrituras ningún particular. Nin as tuve na miña man tampouco. Eso é falso, o que está comentando. No, que sí, o que dixo é que, vamos a ver, frente a este caso, o que querría é que se pusera a disposición dos particulares, da xente, dos propietarios, unha instancia, modelo, para que se fixeran as posibles alianzas. Vamos a ver. As instancias tipo xa hai. O que vamos a facer é intentar facilitar. O plazo sabe que hasta que non se publica non empezará, hasta que non está publicado este acordo, non empeza a correrse plazo de un mes. En ese tempo xa teremos os novos disquetes tamén para que se podan consultar telemáticamente.
e tamén telemáticamente, se non queren, o que podan, porque xa sabe que temos o registro nestes momentos xa telemático, polo tanto, podeu facer calquer veciño desde a casa, como ten que, eso está claro, ten que identificarlo bien, e a documentación na que se basa, non vale decir, iso é un documento no que ten que ir. En canto que dixo a señora Pouso, se eu non lle entendí mal, é que usted non se metera, digamos, que aquí defendeu que unha... Home, usted votou en contra de unha... O sea, estuvo, pero estuvo todo o rato defendendo... No, por favor, deixeme falar, usted non fale. O sea, aquí había uns informes municipales que decían que era municipal. Para defender que era municipal, se todos nos abstemos, non é municipal. Se bien ya non sería municipal, por lo tanto, para defender que fora municipal, habría que votar que era municipal. Entonces, non creo que, ainda que lle diga a palabra por alusións para explicar, non creo que dixera ningunha sola mentira. Pero non é creo que é o que debamos debatir en estes momentos. Así que, se lle parece, trasladamos a moción do señor Chouza como si fora unha moción. Sí. No, nada más. Si puede que se ponga como enmienda y si puede ser que se voten los puntos por separado. El uno y el dos. Tampoco. Porque tengo bandía hoy no me sale nada bien. Bueno, pues todo, vale, todo. Que se vote todo. Bueno, pasamos a votar a emenda do señor Chouza. Recordo que pide que se retire do punto do orden do día, que se crea unha comisión de investigación para analizar o patrimonio do Ayuntamiento. Votos a favor o acordo que propón o señor Chouza. A favor, en contra. Queda denegada su solicitud por máis votos en contra que a favor. Tamén a do señor Vilas, que o que pide que o trámite de información pública pase a 3 meses, prorrogable hasta 6, para a presentación de reclamacións e suxerencias. Votos a favor da proposta do PSDG-PSOE. En contra. Tampouco prospera. Abstencións. 2. Tampouco prospera, entonces o que... Señor alcalde, podemos explicar o voto? Porque, claro, temos os informes que nin que eso non é legal. Entón, como vamos a votar a favor? Pero unha vez que acabemos de votar. Vale. Queda todavía a proposta da alcaldía, unha vez, evidentemente, ten a explicación de voto. Entonces, o que queda a proposta da alcaldía, votos a favor da proposta. Queda, entonces, abstencións en contra. Queda aprobado inicialmente, cas achegas que se fixeron en canto á información dos veciños. Ten pedida a palabra o señor Vázquez Cobas e, polo tanto, pode facer. Sí, señor alcalde, porque, claro, pode dar a sensación de que non queremos que a xente teña 3 meses ou 6 meses, pero quero dicir a xente, quero dicir a todo o pleno, que a xente ten todo o ano. Todo o ano, non é así. Bueno, entón, é ilegal poñer 3 meses, porque incluso creo que estaríamos recortando o tempo. O sea, que a xente ten todo o ano para mirar, alegar, en fin. Por eso, lógicamente, votamos en contra. Vale, gracias. Muchas gracias. Con a diferencia que a partir de ahora tamén en calquer momento un veciño vai a poder consultar na web do concello, o cual é moito máis fácil que un veciño que veña aquí en papel a mirar si tal camiño ou tal propiedade é pública ou privada. Entonces pasamos ao cuarto punto, que é a aceptación de un hórreo donado por don José Cruceiras San Pedro, no que temos a autorización xa de patrimonio, por lo tanto, aparte de agradecerle ao señor Cruceiras a súa doazón, pois o que se pretende é que cos trámites oportunos se proceda á aceptación e aprobación do expediente correspondiente pola Secretaría de Intervención Municipal. Entonces, se algún grupo desea intervir, sí, señor Vilas, señora García, por supuesto. Gracias, señor alcalde. Eu só dicirte que o hórreo representa unha cultura e un traballo específico que é o dos agricultores, gandeiros, etc. E como parecer que se poñer en adiño que sea alguén entendido de cal pode ser a ubicación donde non rompa a cultura tradicional
de Galicia, vin de Ribeira, e non se vaya a facer unha cousa que logo rechina nos ollos cando se vexa. Moitas gracias, señor Vilas. Moitas gracias. Bueno, nós imos a votar a favor da aceptación da donación do hórreo, pero, bueno, quixera facer un comentario sobre a ubicación, comentar que para nós, ou para min, a ubicación máis xusta sería ao lado da casa do mar, na isleta que forma ali o parque. Bueno, vamos a pasar á votación do punto cuarto. Sí, dígame. Nada, señor alcalde, desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista queremos agradecer ao señor que donou o hórreo, unha cosa que máis xente pode facer si quere. É dicir, que a veces se destrue o patrimonio, hai esta posibilidade. E depois dicir que, home, a ubicación, a ver, creo que na súa proposta ven o Parque da Tasca. O Parque da Tasca, de un estado edificio Telefónica. A señora Rosa di que, claro, Aguiño é unha parroquia de tradición máis mariñeira que gandeira e a ver, o señor Vilas di que o poñamos entre a Casa do Mar e o Eroski, pero vostede sabe que ali hai xa 4 ou 5 esculturas, entón tamén parece que vamos ao Horror Vacui. Imos ao Horror Vacui, que non queda nada vacío, todo vai a quedar ocupado. Entón, bueno, os técnicos que busquen un sitio axeitado. Gracias. No que se propón se vai a facer unha, como temos aprobada a pequena obra, tamén para que non quede na situación actual angosto. Ao contrario, non ao quedar máis diáfano que o parque, bueno, despois de consultados tamén cos técnicos que parece un lugar axeitado, tamén se pensou en eso, na cantidad de monumentos que hai xa nos alrededores do muelle, e no que decía a señora García Postre, parece que salvo con barro, vamos, o hórreo tira máis a outros lugares que non diante, non de, pois da agulla de Redeira, non? En privado e tamén o quería ser pelo hórreo, nas zonas mariñeiras. Sí, tamén é verdade. Bueno, pois, sendo isto así, pasamos a votar a aceptación de hórreo, dándolle unha vez máis as gracias ao señor Cruzeiro. Votos a favor do mesmo, unanimidade. O punto quinto, que como ven, ten que ver precisamente co que falábamos antes do inventario, que é unha recuperación de terrenos municipales que, vamos, que en estos momentos no lugar de Gude, pois se está intentando levar a cabo. Entonces, o que pretendemos é precisamente que repoñan os bens ao estado que está, se lle notifique, se lle dé o plazo legalmente establecido, neste caso, a señora que está intentando, non sei se por desconocimiento ou polo que sea, pois facerse con terreno municipal do plazo de un mes, pois que poña no estado primitivo a finca de naturaleza municipal. E se non teremos que actuar, o faceremos con cargo aos nosos técnicos e pagando, lógicamente, quen está a provocar esta situación. Se algún grupo desea intervir. Sí, señor Vilas. Bueno, nós vamos a votar a favor da recuperación dos terrenos no lugar de Gude en Artes, pero quería comentar que isto se debe a un erro do catastro. Desde a propiedade nunca houve interese en apropiarse dese predio que estaba baldío. Pola contra, declamar a falta de diligencia por parte dos responsables políticos ao frente da Delegación de Patrimonio hasta a fecha. E reiterar tamén a solicitude dun punto de información catastral para Ribeira. Gracias. Home, moi mal non deberon facer cando estamos intentando recuperar. Por tanto, Gracias a un particular. Gracias a un particular, sí, pero que se os particulares non avisan, e non me dio o monte, non sei se cortaron un pino. Terá que, donde está o lugar, señor Vilas, a ver como se sabe que ese terreno é municipal. Porque non se ve, sabe nin cando vai vostede a comer ou a cenar ali ao restaurante aquel que hai,
pois, se vai a cenar xa non ve, se vai de día tampouco ve ese terreno. Hai que ir exactamente ali a sabelo. Por iso que os veciños teñen que ter un documento que, ademais, é o que poden consultar e saber que, sendo municipal, poden defendelo. Neste caso, era un asunto claro, era un veciño. Pero, bueno, igual que o sabía o veciño, pois tamén o podía saber a señora, que non o sabía, porque foi un erro no catastro, non dixo usted. Bueno, que suerte que o outro veciño non estuvera tamén errado no catastro, porque senón quedábamos sin o bien. Un dos dous estaba ben informado. Pero, bueno, entonces pasamos a votar a revisión dese acto para a recuperación dos terrenos municipales en Gudeartes. Votos a favor. Unanimidade. O seguinte punto é a revisión do precio do contrato da xestión de servicio público de abastecimiento de agua potable e saneamiento, suscrito con Viagua, para o exercicio 2017. En este caso, saben que normalmente pois estas revisións son solicitadas polas empresas e normalmente son porque o IPC ou outras variables que rixen no contrato lle van a favorecer e lle vamos a pagar máis. En este caso, pois, o que vai a pasar é todo o contrario, cousa pois atípica, non? Que precisamente sobre todo polo que foi a variación do índice de precios ao consumo, este contrato no 2017 vai a reducir. Se o que se propón, esa revisión, e se algún grupo desea intervir, pode facer. Sí, señora García Pons. Señor alcalde, usted que nos está dicindo así en público, que queda grabado, é que no 2017 nos vai a costar menos aos ciudadanos de Ribeira o contrato ca empresa de agua. Que nos vai a costar menos ao Concello. Claro, os ciudadanos ao Concello. Vale. Pois, ademais de todo eso, que me parece ben, eu que quería decirlle tamén, señor alcalde, é que, de alguna forma, o responsable terá que falar con esta xente e dicirlle que como empresa, no 2017, donde hasta incluso o presidente da Xunta di que as legislaturas teñen que pensar máis nos ciudadanos que pensar en outras cousas, que temos que entrar e empezar a cambiar, que ten que traballar vixiando, de alguna forma, este servicio. Hai cantidad de averías que hai, que non se van a amañar e se amañan daquela forma, porque é demanda dos veciños. O sea, aquí se fai unha cousa e se deixa hasta que alguén pase. Eu teño queixas, señor alcalde, a verdade, que en Listres rompe continuamente e que teñen que estar chamando esta empresa e que nos amañe. Que na carretera xeral de Castiñeiras, no marxen izquierdo, pasa exactamente igual. Que José Mestre en Aguiño, outra que rompe, amañan daquela maneira, senón non rompería, igual. Entonces, baixando da mamo hacia a carreira, volvo a pasar o mismo. Este é un exemplo, teño moitas máis queixas, señor alcalde, pero o que non pode ser é que un concelleiro, sea do equipo de goberno, sea da oposición, teña que chamar a empresa porque vaya mañá. Eu creo que a empresa ten a obrigación tamén de vixiar, e sobre todo cando amaña, utilizar materiales que sean un pouco duradeiros. Nada máis. Algún grupo máis que desintervir? Sí, señor Vila. Moitas gracias. Bueno, nos vamos a votar a favor porque significa unha mellora nos precios para o Concello, pero, bueno, nos queríamos comentar, sin persuicio, de que consideramos que debe municipalizarse este servicio. Gracias. Sí, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, vostedes saben que xa isto é un tema recurrente, é a nosa postura tradicional, porque non estamos moi de acordo co tipo de contrato que se firmou, cando vostedes tiñan maioría absoluta de votar que non, ainda que reconocíamos que isto vai no contrato e que hai que facelo. Nas últimas actualizacións de precios que viñeron, precisamente por eso nos abstivemos. Vamos a seguir mantendo esa postura. O que lle quero dicir, señor alcalde, que ten razón a señora Pose, é que hai zonas nas que rompe seguido. É o caso, por exemplo, de Listres.
eu paso por aí todos os días, reparan, non digo que non reparan, pero está toda a cera levantada. Creo que era, alguén terá que facerlle ver á empresa que era mellor poñer unha cañería nova que está reparando todos os días. Porque eu non sei se é polo problema da presión ou porque é a cañería antigua, pero eu creo que as reparacións que levan feito xa tiñan colocado a cañería nova e aforraban cartos e disgustos a todos nós e aos veciños. E por outra parte, señor alcalde, a outra vez que veo a revisión de precios, viña unha serie de facturas e se notaba que había un consumo que iba progresando de mes en mes. Entón, eu daquelas lle suxerín que había que facer algún tipo de campaña para un consumo responsable e sensibilizar a xente de que non se pode desperdiciar a auga, en fin, que cando se ve unha rotura hai que avisar, que non se poden ter os grifos abertos cando un está lavando os dentes todo o día, en fin, estas cousas, non? E non vin nada, nin por parte da empresa, nin por parte do Concello. Volvo a facer a suxerencia que se fa unha campaña de sensibilización á ciudadanía de que hai que usar sustentablemente a auga, porque é un ben que pagamos entre todos e que debemos preservar. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, na revisión de precios que tratamos no pleno de hoxe deste contrato de abastecemento de agua e de sumidoiros, o que se trata é de aplicar as revisións do IPC, a fórmula que sirveu de base para a adjudicación deste contrato. Esta fórmula vai a permitir que o Concello teña un aforro considerable de cartos nesas facturacións que emite a empresa por levar este servicio, e o cual si fará posible que ao mesmo tempo nós dentro das ordenanzas fiscais correspondentes si podamos seguir mantendo esa política de conselación ou incluso disminución de tasas municipais por prestación de servicios públicos. En canto aos comentarios que facían aquí por parte nas intervencións que facían tanto o señor Cobas como o señor Vilas de municipalización do servicio, eu creo que o que si temos claro é que é un servicio prestado, un servicio que presta o ayuntamiento, un servicio municipal plenamente, donde efectivamente hai un control por parte da administración, donde se supervisa todas as actuacións que se realizan, e non é ninguna garantía de que se o fixéramos directamente con personal propio, de que o servicio fose ser nin máis económico, nin fose ser de mellor calidade. O que sigue está traballando o equipo de goberno en exixir á empresa e facer seguimento das actuacións, e si se lles están fiscalizando obras e todo aquilo que nos compete, para intentar que vayan mellorando os servicios máis si cabe, e sabemos tamén efectivamente que todavía hai tuberías de agua que están que necesitan ser repostas e necesitan ser renovadas, e dende logo que si vamos a traballar para que se fagan ese cambio de materiais para que deixen de ocasionar incordios con esas roturas continuamente. Gracias, un par de cousas. O contrato que daña años de vixencia, rescatar o contrato en estes momentos, señor Vilas, non sei se vostede dispón de algún estudio que diga que iso é beneficioso para o Concello. Eu creo que a estas alturas é perxudicial. Pudo ser beneficioso cando se tomou a decisión de sacarlo a concesión, ou cando se volva a tomar esa decisión ou podase tomar. En estes momentos, o rescatar ese contrato é altamente perxudicial para este Concello. Por tanto, está moi ben, queda moi ben de decir de municipalizalo, pero no momento en que se é de interés para o Concello, que é o día que acabe ese contrato, habrá que estudiar se as circunstancias siguen sendo as de un aforro para o Concello. Eso por unha parte. Por outro, matizar o que lle dixen a señora García Cose. Nós vamos a pagar menos por metro cúbico consumido. Non quer decir que o contrato ao final vaya a máis ou menos, pode ir a menos ou pode ir a máis, porque iso ten a outra variable que é a do consumo, non? Que é a que lle repercutimos tamén ao veciño, non? E por último,
decirle que, bueno, sabe que TISA está auditando precisamente o contrato e a xestión do mismo. Cando teña máis información, pois, como suele ser habitual, tamén ya pasarei. E con respecto a listes e todo eso, bueno, é unha bella teima. O Concello non para de facer obras que benefician a concesionaria no sentido de que o mantenimiento pode ser menor unha vez que nos facemos esa reparación, non? Pois, por exemplo, a carretera Xeral de Liño, cámbiase toda a rede, o normal é que pois, as roturas que ali se producían non se produzcan, e, polo tanto, hai un aforro. Pero, a vez, tamén, teño que dicir que en estes momentos, é por iso que non se poden tomar outras decisións, o contrato está alterado polo que é digamos, os bombeos que teñen que levar non levaban, os que están levando a maiores, é dicir, aí é onde vamos a ter que fixar realmente o que cada unha das partes está vendose beneficiado pola situación actual. Ao final, recorden o que pasaba en Martín. Martín, un día sí, un día tamén, ao final temos que chegar a un acordo, porque a empresa é máis rentable cambiar un tubo que cambiar toda ou así o parece. E ao final, claro, os que estamos no Concello, pois non podemos aguantar que un día sí, outro tamén, estén levantando unha beira rúa. E, bueno, eso eu creo que é un pouco quizá a estrategia que a empresa pode utilizar tamén, non? Pero, bueno, hasta ahora todo o que estamos levando en discusión con Viacua, por desgracia para eles ou por suerte para o Concello, estamos salindo ben parados. Espero que así siga sendo. Por lo tanto, xa pasamos ao que é a aprobación ou non deste punto. Pasamos a votación do que é a revisión deste precio según a proposta da Alcaldía. Votos a favor, en contra, abstencións, queda aprobado por 16 votos a favor e 6 abstencións. Por último, teño que dar conta do escrito de renuncia da que foi a teniente da alcalde e concelleira Fabiola García Martínez. En este caso vai a ser sustituída por Antonio Javier Jesús Freire Brión, e que o motivo da súa renuncia, como saben polo seu escrito, é que ten pasado a dirixir como directora xeral na competencia de maiores e persoas con discapacidade, o cual tamén esperamos que teña moito éxito nesa xestión, que o Concello, ao que durante este tempo sirveu, pois poda sacar algún beneficio tamén de esa situación, posto que é conocedora de cal é a situación aquí no noso Concello, e o digo, desexarlle o mellor e os parabéns para esta labor e para todo o que no futuro poda seguir desenrolando. E por último, só me queda, pois, se non nos vemos, desexarlle a todo o mundo un bon Nadal e espero un feliz 2017, inda que eso seguro que nos vemos antes. Así que levantamos a sesión, bon Nadal a todos. Só unha pregunta, señor alcalde. A exposición inicial a partir de Reyes, non? Pode quedar, ou se van a poñer nestas festas? É unha vez que salga publicado no... entre que se manda e tal, dá por aí. Entre que se manda, que non vai por urgencia, o que suele tardar a Diputación, o normal é que empece a principios de xaneiro. Pois moitas gracias a todos.